Bueno, pois somos 4 componentes neste grupo, como sabedes. É difícil explicar que facemos. Podemos dicir que facemos versións ou que nos pasamos bastante ben collendo temas musicais pois ou do noso pasado que representaron algo para nós ou temas de moda. O que nos gusta moito facer é espilas de todo ese envoltorio musical, sempre dicimos, máis comercial. Entón, xogamos a armonizar, a cambiar esa letra, a leválas ao noso rego, sobre todo, e logo a disfrutar do show, que é o que máis nos gusta nos concertos. Somos un formato peculiar, porque o que facemos é, como dicía Inés antes, metemos no noso repertorio cancións que se caracterizan por ter un formato moi comercial, moi cheo de elementos musicais, digamos, e nós o que facemos é totalmente o contrario, non? Quitar todos esos elementos para convertir esas músicas en cancións, simples cancións de voz, neste caso 3 voces, e guitarra. E todo iso, pois, estou repetindo o que dices, non? Soando coa letra, co significado das cancións, ás veces simplemente traducimos, non literalmente as letras, outras veces xogamos precisamente co sentido máis fondo desa música, desas letras, para cambiar o significado totalmente. Non está premeditado tampouco, creo que é algo que xa somos nós, que este é un traballo de fondo de estar na vida, un xeito de estar na vida. Entón, creo que xa non o podemos facer de outra maneira, non? Que igual que te relacionas coa xente, o traballo que faz xa está impregnado de todo iso, non? A veces sí que está máis acentuado pois por contraste, non? Pois por mellor que unhas letras que son, dudosas, machistas, ou levalas, pois eso, ao noso territorio, non? Pois xa están impregnadas manifestamente de feminismo, non? E logo, tamén a forma de estar, non? Nos escenarios, a forma de relacionarnos, nos queremos moito, iso é importante tamén, e logo disfrutamos, somos libres facendo o que facemos, e todas, non? As 4, penso que xa a filosofía. Sí, unha das claves da nosa forma de facer as cousas é ser críticas, moi críticas, en especial con determinadas cuestións, pero sempre dende a perspectiva do humor. Impregnamos todo do humor para quitarlle quizáis certo dramatismo, pero non importancia. E tamén pensamos que moitas veces é máis fácil chegar aos que temos en fronte a través da risa, do humor, precisamente, para entender determinados mecanismos que non nos gustan como funcionan. Mira, por exemplo, tamén estaba pensando en El anillo pa' cuando, que é un tema de Jennifer López, e, hai bastante letra de sumisión, casi, non? A quen lle dedique a canción. Na original. Sí, na original. Tú sabes que yo tengo, non sei como di, non? Que xa me olvidei da original. El anillo pa' cuando, todos sabemos, non? Casi como objetivo final del anillo, o sea, lo que me importa es casarme e ya está, non? Que tamén pode ter a súa retranca, non o sei, pero nos, levado así ao noso territorio, pois somos un poquito escenas. Coña, non facemos un pouco o corte de manga coa frase, non? El anillo pa' cuando, e el anillo pa' cuando, e xa creo que esta mensaxe subliminal se entende. Sí, a miña é fácil, eu como home a ninguna. Tamén un pouco ao revés, non? Decir, o grupo sodes las 3, e Guilla acompaña. Sí, é certo, eso sí. Non, somos 4. E dice, claro, non, grupo feminista e tal. Sí, feministas somos los 4. E eso é importante tamén. E logo sí que sufrimos cousas como
3 cantantes e un músico, ou como as aguantas, ou, bueno, estas cosas. Sí, bueno, eso xa hai tempo que non pasa ese tipo de preguntas, non? E que tal levas estar con 3 mulleres? Bueno, a eso xa nin se contesta. Si é certo que ás veces hai... sí que eu sinto unha certa discriminación, pero é peculiar, porque non é... Vamos a ver. Moitas veces non me queren a min para as entrevistas. Querenlas a elas. Pero, ao mesmo tempo, eu creo que é por unha cuestión de vistosidade. Elas son máis vistosas, non? Entón, prefiren ter as mulleres na foto e na entrevista que a, bueno, o home que pues, máis discreto, máis tal, non? Entón, creo que aí tamén hai unha certa discriminación, pero con doble folla, digamos, non? Porque podería sentirme discriminado porque non me chaman a min para, non me queren a min para a entrevista, pero en realidad querense a elas, por qué? Levamos flores na cabeza. Porque levan flores na cabeza, porque son, bueno, son máis vistosas, non? E porque, bueno, o grupo son tres mulleres, non? E o outro parece que queda aí, ás veces, un pouco relegado. É dicir, aí hai unha certa, sí que discriminación, pero non sei moi ben para que lado tira, non? Claro, sí. Pero, bueno, sí que sucede alguna vez, non? De eso, de decir, que se confunde moitas veces, son un grupo de mulleres acompañadas por un músico, e digo, bueno, pues, non, somos os 4. Eso é importante, somos 4 vacas. En xeral, non nos podemos queixar da resposta do público. Somos un grupo moi afortunado nese sentido. Sempre nos sentimos arroupadas, sempre nos sentimos queridas nos sitios onde imos tocar. Non sempre tes a sensación de que eso vai a ser así, por ás veces vas tocar a determinados sitios que dices, bueno, a ver como responde aquí o público. Pero a verdade é que temos moi boas experiencias e sensacións nese sentido e nunca nos sentimos ni maltratadas no mellor sentido da palabra por parte do público, ni... Non, creo que nese sentido somos moi afortunadas e estamos, bueno, todo o contrario, vexo cada vez máis señoras empoderadas nos nosos concertos. Totalmente. Parellas que veñen e aí hai unha liberación, porque claro, hai unha risa que non se pode conter, entón a todos, como todos se sinten un pouco tamén, pois, como se di, bueno, indicados, non? E tal, entón, bueno, te ríes, porque tamén nos metemos, bueno, con ambas partes e con todos, homes, mulleres. Temos unha canción que fala sobre o esmegma, non? Que, non sei se sabes o que é o esmegma, xa sabes o que é o esmegma, xa non me lo explico, pero sí, bueno, pois é sobre o olor tamén dos xenitais dos homes, non? E, claro, aí hai un momento de a ver, estas por onde van sair, non? Entón, claro, hai homes que se ríen moitísimo, hai outros que están así, que están cas súas parellas, as parellas tamén están como ui, e entón, bueno, xa empeza así como un despiporre, penso que aí, bueno, nós recibimos moitas veces as grazas, non? De xente, bueno, xente que eso, que lles libera, de alguna maneira, pues, supoño que eso, polo humor... Que escoitan aquilo que mellor lles gustaría dicir, pero nunca se atreveron, pues, porque non estaba ben visto, ou porque, bueno, simplemente non eran as circunstancias, non? Entón, ao principio, a reacción é como, que brutas, non? Pero pouco dice, bueno, realmente non penso eso que están dicindo tamén, non? Entón, hai un pouco esa... aí onde se libera esa risa, e aí volvemos outra vez ao humor, non? E de repente todo cadra, todo se entende, e estámonos botando unhas risas. E é moi curioso, porque estaba falando de señoras e señores e tal, pero recordo así concertos en institutos que cando cantamos a canción sobre a regla, non? A menstruación, pois, claro, é moi sorprendente porque hai esta cousa de vergonza, non? De que, ostras, coño estás dicindo estas, non sei que, tal... digo, que curioso, non? Porque isto nun escenario parece que se magnifica, e logo, pois, entendo que se fala e que nos pasa, entón que é o máis normal. Pero facelo nun escenario é moi curiosa a reacción. Eso, teño así como varias imaxes grabadas de algún instituto que cando cantamos a canción da regla, como, ¡buah! Sí. Tú? Si non escoitamos barbaridades nos reggaetóns, o sea, wow. No.
Así en xeral, eu vexo a muller máis empoderada que nunca no mundo artístico. Non? Boa parte dos proxectos musicais que se dan no país están liderados por mulleres. E eu creo que eso é importante e son respectados, por suposto, e admirados, non? Por moita xente. Non sei como era eso hai moito tempo, pero probablemente non sería así. E nese sentido creo que sí que se deron pasos importantes. Pero bueno, falo en xeral. Sí, tamén eu estou poñéndolle moito acento a eso, non? A parte positiva do que está ocurrindo e porque tamén me dá folgos e porque tamén o vexo que ocurre. Hai moito que mellorar. Hai moito que mellorar. Sí que vexo que ainda hai un pouco de falta de credibilidade, ¿no? De que unha muller poda liderar, sí, como integrante, pero liderar un proxecto é como que, a miña opinión, recibe máis crítica, ¿no? É como que está máis no baixo o punto de mira. Entón, bueno, son cuestións sutís moitas veces, outras non tanto, que xa o vemos a diario, non? Barbaridades por aí, pero bueno, creo que hai aí que como desprenderse e vai ser moito alivio cando realmente unha muller poida facer o que queira. que hai que botarlle ás veces valor. Eu penso que sí, que falta bastante. Eu creo que eso o que máis me chega así, ¿no? Como que se unha muller está liderando, bueno, hai que supervisar. No, hai que supervisar. Eu agora falo dende o meu propio punto de vista como home. Teño que dicir que son un home machista que loita por deixar de selo, non? Por educación e por tradición, pois, bueno, eu creo que todos somos un pouco machistas, uns máis, outros menos. Eu son un machista que leva moito tempo loitando por deixar de selo, como acabo de dicir. E para iso é importantísimo, ou son importantísimas, as miñas experiencias con mulleres, neste caso no ámbito profesional, non? Estamos falando. Entón, eu aprendo moitísimo cada día que vou ensayar, ou que vou tomar algo, ou que vou tocar con as miñas compañeiras, non? Porque vexo outra perspectiva que en moitos casos para min é descoñecida ou simplemente por hábito, por tradición, por lo que decía antes, eu tendía a observar dende outro prisma. E entón, o que máis a min me aporta, neste caso, traballar con mulleres, é ese aprendizaxe persoal para intentar ser mellor e para intentar corregir aquilo que, bueno, que por lo que dixen antes, pola tradición, pola educación, ás veces non é fácil desprenderse de, non? Entón, a min personalmente iso é o que máis me aporta, a convivencia e o traballo diario coas miñas mulleres, non? Creo que nós tamén estamos cheas de lastres machistas, non? Entón, ao final é todo un aprendizaxe común e a mí me interesa moito tamén eso, que sexa con el, con homes, e que sexa cas miñas compañeiras, porque ao final o compartir vivencias e compartir inquedanzas, pois vas conectando, ¿no? E vas vendo onde friccionan cousas e dicir, ui, isto é importante, igual isto hai que falar. Pero eu creo que eso tamén é o que onde máis conscientemente me fixen, ¿no? Feminista e tal, foi nas relacións persoais, sabes? Decir, li moitas cousas e sigo lendo e iso me aporta moitísimo, pero escoitarse, ¿no? E falar e onde imos, que te pasa, que te preocupa ou que buscas na vida, que límites tes, que te impide, ¿no? Pois é fácil, ¿no? Ese diagnóstico e logo de decir, vale, pois me posiciono, porque o mundo é mellor así. O mundo é mellor onde todos estemos ben e que todos teñamos as mesmas oportunidades e seamos libres
E todo isto acompañados. É a única maneira, non? Eu boto de menos, sí que boto de menos mulleres instrumentistas. Non sei por qué, ainda que podo sospeitar, ainda non está equiparado o número de mulleres. Sí que hai cantantes, hai moitísimas cantantes, pero mulleres que toquen instrumentos hai moitas menos. Non tanto no ámbito tradicional, que sí que hai un montón de mulleres que tocan o gaita ou tambor, pero sí no ámbito máis, pois non sei, por decir algo do rock ou do pop ou tal, ainda que hai exemplos, numéricamente non está equiparado ao mundo dos homes, non? Entón eu aí sí que boto de menos interaccionar no escenario con máis mulleres, non? Tocar cunha baixista, cunha batería, cunha guitarrista, boto un pouco de menos a nivel persoal. Claro, as referencias son moi masculinas, é dicir, pois o mellor guitarrista, o mellor... Aí é unha responsabilidade xa que toca a todo o mundo, é dicir, destacar, non? Tamén, bueno, como en todo, na historia, como que faltan referentes, pero non porque non os haxe, é que senón se destacan. Entón, pois claro, buscas outras cousas, pero penso que a inquietude está aí, as ganas de saber, de tocar, e a habilidade, eso se traballa, e eso, quero dicir, aí non hai distinción posible, penso, non? Creo Sí, que son outras cousas. Agora que dixeches iso, e con respecto ao que dixen eu antes, sí que é certo que eu, en moitos casos, cando eu empecé a tocar e estudiaba na casa, os meus referentes eran os discos, non? Discos de artistas que tocaban e, bueno, escoitabas, copiabas. E o certo é que eu podería decir, sin temor a equivocarme, que o 100% dos meus referentes foron homes. E naquele momento non facía reflexión de... porque son todos homes, non hai mulleres. Agora, co tempo, sí sei que había mulleres, pero simplemente non se destacaban, é dicir, non as coñecía, non? Porque cando buscabas pois nas publicacións, nas revistas de música ou tal, as mulleres simplemente non aparecían. Eu son guitarrista. Guitarristas de jazz mulleres había bastantes, pero non coñecín ninguna, nunca. Falo a nivel mundial, o sea, non do meu entorno, sino guitarristas americanas ou de onde fosen. E si é certo que simplemente non existían, non porque non estivesen, sino porque non se mencionaban. Entón, eu nunca aprendín ou nunca tiven como referente unha guitarrista muller, simplemente porque non souben que existía, non me chegou.